Moi bo día, pois si xúntanse aquí na Toxa neste cuarto foro pois máis de 600 participantes e preto dun cento de ponentes, son sobre todo altos directivos de empresas que o que van facer pois debater basicamente sobre o impacto das inteligencias artificiais, da inteligencia artificial nas empresas. Nos estamos neste cuarto foro, acompáñanos esta mañá Venancio Salcines, que é o presidente do Consello Rector de CESUGA, un dos organizadores deste cuarto foro. Moi bo día. Bo día. Moitas gracias por atendernos. Estamos a pique xa de comezar este cuarto foro con ese tema de debate que se vai prolongar durante estes 2 días e é o impacto desas inteligencias artificiais nas empresas. Sí, levamos prácticamente 2 anos falando moitísimo de inteligencia artificial, pero sempre desde un punto de vista de compañía tecnolóxica. E pensamos que xa era o tempo de coller este concepto que clave para a revolución industrial que está a chegar e leválo ao mundo da empresa. Entón, o objetivo deste foro, e penso que ademais va a ser o primeiro gran foro en España, é vencellar a inteligencia artificial coa xestión empresarial. De feito, en este foro, exactamente o que temos son altos directivos de compañías importantes que están xa a aplicar a inteligencia artificial nas súas compañías. Mas temos xente do mundo da docencia, especialmente de CESUGA, a Universidade Privada da Coruña, e temos xente da Administración, fundamentalmente da Xunta de Galicia. Unha triple hélice de debate. Pero sempre o objetivo último é ver como a empresa galega se poñe a vanguarda na aplicación da inteligencia artificial na súa xestión. Por iso temos hoxe, posiblemente, a representantes a nivel nacional que están á vanguarda neste eido. Señor Salcines, falamos neste caso pois de preto dun cento de ponentes a nivel nacional e internacional, como ben está indicando, que van falar das súas experiencias e sobre todo de como se están aplicando nas súas empresas. Falamos tamén desas grandes empresas a inteligencia artificial. Claro, aquí el tema é que a inteligencia artificial, por seu costo e por a súa novedade, está entrando primeiro na gran empresa, que é a que pode asumir o custo de poder implantarla. Pero todo o que chega a gran empresa, depois pasa a mediana e depois pasa a pequena. Pois é un momento ideal para aqueles que están á vanguarda neste eido nos conten a unha boa parte do tecido empresarial galego como están a facer, por que o fan, cando o fan, que busca, que aporta, e con estas leccións aprendidas podamos leválas a un segundo eido que sería a compañía mediana ou a empresa mediana galega. E penso que aquí o relevante é que este debate todavía non se fixo en España. É a primeira vez en España que se fai un encontro como este, un evento como este, donde se fala da inteligencia artificial exclusivamente no eido da xestión empresarial. Pois de seguro que van sacar moito e moitas cousas claras todos os directivos, os docentes e os participantes que se xuntan hoxe e máis mañán aquí na Toxa neste cuarto foro. Moitísimas gracias, Venancio Salcines, por atendernos unha vez máis e pois son eses 2 días que se vai desenvolver este congreso en que o máximo que se ve, o sea, o que van debater, do que se vai falar e moito vai ser pois desa transformación digital aplicada aos negocios a pequeno e curto prazo.